Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están, señoras y señores? Son las 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no voltas co prato. Antes que nada, temos que darlle os parabéns aos compañeros e ás compañeras do Can Anda aí, porque hoxe, nesta tarde, fixeron 1000 programas, así que este aplauso vai para eles, maravilloso equipo, que fixo 1000 programas, todas as tardes aí, loitando e facendo servicio público da utilidade e actualidade, por lo tanto, estamos encantadísimos de que sigan 1000 tardes máis con todos e con todas vos. En calquera caso, señoras e señores, xa sabedes que aquí cociñamos en directo, en @voltas co prato tedes todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que, teñen un libro, Atención, que pasen. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Pois sí, teñen un libro que xa está nas librerías de toda Galicia, de parte do estranxeiro, de toda a xente que o queira comprar. E hoxe a min ocorreuseme unha cousa guai. Sí, guai. Vamos a ver. Vamos ver que guai. A ver, falei no co convidado. E chegamos a un acordo e creo que vai ser bastante interesante. Sí, Queredes vela? teñoche medo. Queredes vela? Calquera se fía, ti. A proposta. A proposta, sí. Veña, pois a ver que nos trae Mercedes de Carballo. Ola, son Mercedes, venho de Carballo e gustaríame probar unha receta do libro que ao mellor me animo a compralo. É feita da man de Xulio e de Begoña e a ver que tal está. Se o probo e me gusta, compro o libro ou facer un regaliño destos libros é algo maravilloso, A ver, un besiño. Pois aí está. Pois é unha boa idea, E foi, bueno, case a idea miña, case. Case, bueno, é un reto espectacular o que nos propón Mercedes de Carballo, porque os nosos cociñeiros teñen que facer dúas receitas das súas, un cada unha, do libro, do Voltas co Prato. Xulio Mato, cal vas facer? Eu vou facer a que aparece na páxina 139. En serio, sabes, lá? Sí, En serio? sí. Ah, mira. Eso que me pillache por sorpresa. 139. Cachopo de croca con Arzúa Ulloa, Moi ben. Neste caso non vou utilizar croca, pero un cachopo de Arzúa Ulloa. Se vas a facer a receita, aí está, mira, estaba vendo, perdón, que mo ven aí, perdón, compañeiros, aí está. Cachopo de croca, Arzúa Ulloa. E cunha espata... Espectacular. E cunha espata... Mira que pataquilla. Sinxelo, de diario, bueno, facilísimo, seguro, porque moitas veces pensamos que aquí vai haber só cousas de festa e No, non. hai moitas cousas Temos de diario. moitas cousas de diario, como Hombre. por exemplo este cachopo de croca, que non é de croca. Non Que é de vai croca, facer neste Xulio caso. Mato? E Begoña? Vou facer cebola. Vou facer a receita da cebola. A que falábamos Home, onte? páxina 85. 85. Claro, mira que cebolón. Dixo miña mãe, teño unhas cebolas. E dixen, pois nada, pois entón esta receita. Escoita, viste ler cebolas, non? Mira, Viste ler cebolas? casi como a cabeza de cañotas. Pois que me cago. Olha, páxina 85 do libro que trae esa receita de flor de cebola con mayonesa de castaña. Bueno, hoxe non vamos facer mayonesa de castaña, porque ainda fixemos mayonesa de castaña fai uns días, Claro. entón traigo outras dúas O sea, propostas. el non fai a croca e ti non fas a mayonesa. Pero el fai carne e eu fago cebola. Non fago vos croca porque non había. Pero por que dices que son receitas do libro? Si non son? Vamos É que a desde que cociñar. sae o libro non hai croca nas carnicerías. Vale. Bueno, señoras e señores, cociñamos receitas que saen no libro da Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, Vamos a ver. A ver, Xulio, Bueno, pois... como vai ser a croca sen croca? No, vai ser o cachopo sen croca. Vale, o cachopo sen croca. Pero bueno, ten as mínimas vocais, porque teño contra. Vale? Teño un herbistés de contra. Vale, Entón, con mira. contra tamén podemos facer cachopo, que hai moitas Claro, xente con- que nos preguntan a casa. No, con moitas- Pero só con... No. Mira, con que sea unha parte tenra do animal, Vale, porque iba a decir da tenreira, pero pode ser tenreira, pode ser porco, vale. Hai cachopo de porco, entón. co coello máis complicado. Pois son cachopines. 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 Escachopines. Entón, mira, para que nos sexa máis doado, o que facemos é... Tápalo e machácalo. Tapámolo e agora damoslle uns Moi ben. golpiños para estirar, espalmamos para estirar un pouco a carne. Moi ben, o que máis lle gusta facer a Begoña, espalmar. Romper, rachar as fibras. A xente da casa xa sabe que nos pode chamar, 664-483419, teléfono da Voltas co Prato, podedes chamar para comentar o que queirades, para falar sobre os libros, sobre as receitas, sobre o maravillosos que son Xulio e Begoña e os demais cociñeiros do Voltas co Prato, e repartiremos cartiños, E o ben que presenta Fran Cañotas. Más veces. E repartiremos cartiños, así que moi atentos e atentas ao A Voltas co Prato da Televisión de Galicia, porque hoxe facemos receitas do noso propio libro. Sí, Como a que mira. fai. Mira, Juli. xa está, o primeiro... Estou seguindo os pasos un a un, podelo comprobar. Vale, vou non comprobar, Rufei. Paso número 1, espalmamos la Vou carne. comprobar. Xa que estamos aquí, 139. Mira, isto é super importante porque unha, conseguimos ter unha peza máis grande e outra porque
facemos que quede máis tenriña. É verdade, Paso número 1, espalmamos filetes con mazo de cociña, así partimos as fibras e quedarán máis ten. Moi ben, pois mira, un coas fibras partidas e máis tenras e outro sin espalmar aínda. Ves? Sin partir. No, pero Aí ves vense como- ben as ves como diferentes, cambia para a tamén. xente de casa. Eran exactamente iguais, cando Sí, empezamos, sí. vale? Espalmaches. Entón vamos a deixar así porque a min gústame que a carne non este demasiado feita, vale? Moi ben. Queres que che lea o paso 2? Siga, cal sería o segundo paso? Segundo paso. Sobre un dos filetes colocamos un queixo que funda ben, Arzu Aulló, neste caso. Aquí Xamón lo está. curado, Aquí xamón lo está. curado e pimentos asados. Aquí lo están. Teño todo, Moi ben, Ao pé da letra. Ao pé da letra. Moi ben. Pois sabes que vou marchar co libro e vou te deixar espalmando. A ver que Eu me quería conta. che Pero vaya, aseñar para quen era o último golpe, pero Prefiro vai que ser non mo des. Povisté. Prefiro que non mo des. Imos con Begoña, veña, a ver que nos conta ela. Recordade que ela ven na páxina 85, a súa receita, porque haberá xente na casa que xa ten o libro. Xa ten o libro, sí. Xa ten o libro. Entón, claro, dirá, páxina 85. Begoña, como son as túas cebolas fritidas que eu creo recordar que causaran bastante sensación? Sí, cando home, a fixeches. mira as cebolas. É que as Eu creo que aquela ainda era un pouquiño máis grande que É estas. que as cebolas... Que animalada, Isto é miña mai, que é unha Son crack. túas. Son de miña Marisol mai. da Trepa. Hombre, sí, mira que cebolas cría. Marisol da Trepa, Miña mai cría todo bo. Mírame a min. No, creo que foi o único que lle saliu atravesada foi a filla. Sí, home, O sí. neto moi ben, pero a filla... A filla... Un salín de maravilla. Sí. a crianza salta unha generación. Sí, é verdade, é verdade. Ai. A xeración perdida, Begoña, da súa familia. O que vos vai a pasar despois? Que nos vai pasar, a ver? Nada. Nada que... Nada que... Isto para facer un pica-pica. Non che vou contestar. Dentro dun rato. Vale. Veña, como vai ser? Vou cortar en 8 cachos, mira. É que me están falando por todas as non dou feito. Mira, teño fariña de garbanzo e fariña de trigo. Correcto. Vale, e aquí teño ovo. Entón vamos dar un doble rebozado. Ajá. Vale, entón vamos botar aquí a fariña, vale, para que nos quede moi crocante. Vamos a fazer así. Aí. Vou buscar os pasos no libro tamén. E agora vamos cortar a cebola en 8 cachos. Vais a levar unha sorpresa. Flor de cebola. Paso número 1. Cortamos a cebola en 8 partes iguais. Moi ben, Claro. A modo de cuarteirón sen chegar Sí, á sin base. chegar á base. E aquí temos a base. Vale. Para que non se desprenda ninguna das partes. Claro. Daremos cortes intermedios ata facer a 12, 16, dependendo do tamaño. Claro. Esa é de 16 fijo, Esta é casi 16, xa te digo que sí. Sí, porque eso... Mira, así, metemos así os Ves, cortiños. Espera, Ala. aí, como se partiras unha tarta. Sí. Así. Ou unha pizza. Ou unha pizza tamén. Non. Así e así. Chica de 16, Agora o que vamos a facer, abrímola así un pouquiño, un chesquiño. Vámola abrindo. Ah, Aí. E agora vamos a salpimentar. moi chula, Sempre queda chula, queda moi bonito para a xente que está vendo na casa porque queda moi bonito. E agora que temos cebolas da casa, madre mía, isto é É certo. unha maravilla. Ala. Mira, solo fai falta ir por unha cebola para facer unha cena. Sempre tiven un pouco de dúbidas coas cebolas, con esa parte que queda moitas veces o nervio no medio ou así, eso tamén se pode utilizar. Isto despois, por exemplo, como vai ir frito, que Sí. faz é sacarlo, retirarlo, aunque o comeras non pasaría nada. Sabes, como vai estar frito, vai estar crocantiño, sabes, eso non ten problema. O sea, que se podría utilizar sin problema ningún. Sin problema ningún. Bueno, Sí. pois chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe a ver que lle parecen as receitas que xa saen no libro do Voltas co Prato. Que pase, por favor, Mercedes de Carballo. Un aplauso para ela. Hola, Mercedes. Hola, Que tal, como estás? Benvida. Gracias por vir. Gracias. Outro día máis, que xa non é a primeira vez que dá Mercedes. Arrímate adiante. Exactamente. A ver, pedíasnos receitas do libro. Sí. O libro que acaba de sair. E eles escolleron dúas, evidentemente das que xa fixeron eles no programa. Begoña quere volver facer a cebola, que Quero volver a triunfou facer. moito. Si gustoulle moito a xente. Entonces. Entonces é unha cousa moi sinxela, moi barata. É un produto tan humilde que ao final convertímolo en algo tan rico. Correcto. Entón agora que lle fixen salpimentala, un pouquiño Madre de sal, mía, un pouquiño de qué bonita. pimenta, un pouquiño de pimentón e agora vámoslo meter. Preciosa, preciosa. Vámoslle facer un doble rebozado. Vámoslle primeiro botar a fariña, así. Aí. Esta fariña depois podemos agardar para cantar cebolas nos dé a gana. Non lle pasa nada. Mercedes, ti máis eu estamos... Aí, Perdón. Estamos a así, mirar. aí vai. Estamos a mirar. Estamos Ahí. alucinando Pero no momento E agora completo. vamos a meter no Esto ovo. está no libro, ¿verdad? Sí, sí, todo mira. no libro. Sí. Sí, muy bien. Galicia está preguntando se iso é unha cebola ou non. Sí, é unha cebola. Isto está no libro, Sí. páxina, mira. Está aí. Sí. ¿Ves? Muy bien, muy bien. 85. Porque É máis. esto- Mira, se aí pasas vai. a páxina, para que o saiba a xente, hai fotos do proceso, de como Sí. Begoña se manchou
Pero para facer as fotografías. mira que sinxelo, Para Sí, facer así un pica-pica, se che Qué ven a bonito. alguén. Sí. Quedache moi rico. Madre É mía. super baratiño. E mira, unha cebola que nos vale. Ahora ves? vamos a dar, vamos a deixar Begoña, escurrir un ya chisquiño Na foto. e vamos a botar outra vez. Fariña. Así. Mira, Begoña, mira que ben está salindo, Begoña, mira, mira. Sí. Mira, ves. Que fotos máis bonitas, Home, son moi fotogénica. Igual, escoita, igual che queda, Igual que a che ti. queda, igual Tú che tamén queda foto mellor génico. aquí que no libro, Igual que sí. Sí, quen sabe. Quen sabe. Igual hasta lle sae mellor. O que proceso ti é que igual. pone. Pois a ver, vamos a veremos, probalo. veremos, Porque despois veremos. aprobarei do libro que vou a comprar. Así me gusta. Ainda notas? Ainda non o teño, non. Pero vou non a comprar, non. Isto Más che desde vale, logo. más che vale. Ai, sí. Sí, claro Bueno, que veña, sí. ahora deixar a Begoña, que creo que vai fritir, e despois hai que ver como a frites, que queda moi bonito. Sí, vou Queda esperar a moi frito. chulo. Vou rebozar outra. Perfecto. Para todos. Vale. E Estás despois, xeneroso hoxe. sempre estou xeneroso. Vale, perfecto. Vou fritir outra. Vamos a e así deixar a vou Begoña e fritir. imos con Xulio Mato. Veña, por favor, Mercedes, arrímate a dar. Hola, Mercedes, benvida. A ver. Julio. Bueno, pois eu vou facer a receita da páxina 139. Ai, moi olvida, hai que bien. recordar a páxina todavía. Home, claro, porque os que teñen o libro na casa xa poden ir a Xa comprobar poden ir se mirando, seguimos sí, as sí, pasas. sí. Mira, entón, é un cachopo, pero non deixa de ser un recheo entre dous bister de tenreira, e o recheo é o seguinte, mira, teño aquí queixo arzúa olloa, un poquinho de xamón, Bo. e pementos asados que lle botei unhas ariñas de sal. E agora os puristas di que non hai que coser o cachopo, pero como nós non somos puristas, vamos a coser. Vale. Vale, entón, Vale, eu vale. simplemente fago así un xogo co palillo, Sí. estiramos Eso e listo. dos carbadentes co cachopo ven sendo como o loureiro co marisco, non? Sí, máis ou menos. Vale. Máis ou Entendo menos. a guerra, Vale, entendo. entón, mira, salgamos, aquí xa tengo unhas ariñas de sal, como ves, axudámonos co papel e salgamos polo outro lado. Presionamos así un pouquiño para que nos colla. Oiche, Mercedes, ti fas cachopo na casa? A verdade é que si non, eu fago outro. Faz outro cachopo? Cordón bleu, cordón Ah, bleu. vale. Cordón Eu bleu. fago Cordón bleu tamén está moi bo, Bueno, pois Sí, agora ese fago. Pero E faría cachopo mesmo non, rebozado, non? Cachopo nunca o fixo. Faría mesmo rebozado. Pero vou Fariña, a ovo. facer, verás que sí. Fariña ovo e pan rallado lle faz tamén, perdón? Pois mira, fariñamos ben, pola xunta sobre todo, para que non se Para nos que non escape perda. despois. Guau. É enorme, Xulio? E con isto podemos cenar, pois se somos cañotas máis eu temos que pedir un para cada un, pero unha Bueno. persona normal repartímolo para tres. Eu digo unha cousa, do cheo que teño o estómago das vacacións, creo que non me entra un, Bueno, cañotas, non seas tan Ah. non seas tan modesto. Un non. Si queres Bueno. compartimos. Mira, sacudimos Compartimos, sempre vale. para que non nos quede despois petotes o sobrante de fariña e agora vámoslo pasar por ovo. Ten que ser os recipientes todos grandes porque o bicho Sí. mereceo, vale? O bicho mete medo. Que Entón, maravilla, e o Dios mismo, mío, escorrimos que ben, e aquí podemos facer como fai Begoña, que queda moi rico, o doble rebozado, pero neste caso, como xa fai ela, eu vou facer un simple, Moi ben. vale? Entón, vamos apartando. O importante é rebozalo, e punto xa está. Claro, Mercedes, o teño que importante. preguntar cal che pinta mellor dos dous. Cal crees ti que poderías levar para Carballo? E claro, hoxe é difícil escoller, Calquera deles. Xa. Ai, calquera é moi difícil. Xa. Moi difícil escoller porque este é precioso todo. Sabes unha cousa? Vou te mandar sufrir á esquina. Moi bien. Vale. Pois vamos a ver. Veña, vamos mandar a Mercedes á zona de sufridor, despois chamámosla. Un aplauso para Mercedes de Carballo, que está connosco. No voltas co prato de Televisión de Galicia. Bueno, señoras e señores, hoxe estamos poñendo a prova dúas das receitas do noso primeiro libro. Esta semana saiu a venda, e claro, estamos que estoupamos de emoción. Agora, por fin, vivimos a parte máis amable deste chollo, pero todo isto empezou hai ano e medio. Sí, chegar á imprenta non é cousa dun día. Houbo que facer probas, escoller receitas, rifar un pouco e rir moito, que iso é importante. Aquilo foi unha feira. Para facer todas as fotos houbo que xuntar aos nosos grandes artistas nunha cociña e todo o equipo botou unha mao. Sí, a pequena gran familia do A Voltas co Prato sacou adiante este libro cos ingredientes que máis nos gustan. Amor, humor, amizade e moito, moito oficio. Ogallá, sexades moi felices cando provedes calquera destas receitas e, sobre todo, grazas polo voso cariño, polas vosas críticas e por facernos tantísimo caso. Están as redes, quería dicir, están as redes que botan fume, arden, así que estad atentos estes días, anunciaremos sorteo do libro do A Voltas co Prato. Así que, por favor, atentos e atentas, seguídenos, porque sí, imos regalar libros. Sí, cultura. Gastronómica, pero cultura. Ao fin e ao cabo. Temos un... Flor de cebola, páxina 85, con Begoña Vázquez. Vamos alá. Veña que vamos fritir. Aí vai. O que máis te gusta a ti. Aí vai. E
Aí vai. Atención, a Galicia a isto, eh? Aí, mira. Vamos a poñer a tope. Un cebolón de Ríos de... non sei se pesará, que pesará iso? Isto é da trepa. Bueno, da trepa, perdón. Claro, teño que... Porque por vai e diceme, que son da Vale. trepa, que non son do Ríos hoxe, Isto está ben, porque deporte, fin de semana, ou xúntaste para ver algo, cine, unha película, unha serie. cualquier cousa. O que queiras, xúntaste para ver o Voltas co Prato, quen anda aí, o que queiras. O que queiras. Xúntaste, pamba, Aí cebola. Flor de cebola. Unha Flor de salsa cebola. rica, neste caso vamos facer un toquiño picante. Ajá. Vale, vamos a botar aí un pouquiño de picante a este tomate, un tomate fritido con chesquiño de picante, un pouquiño de orego. Bego, Vai. preguntaba antes, canto crees que poden pesar estes? As cebolas andarán nos 600 gramos, máis ou menos. Ai, Entre 500 e 600. meu sogro tiña Pero bueno, a unhas ver, cuantas podemos... de kilo, eh? Claro, podemos facer ceboliñas pequenas tamén. É Claro. que na terra do teu sogro danse moi ben tamén. Sí, é certo. Boa cebola e boa patata. E digo eu, a salsiña ese que leva, salsa de tomate, Salsa de tomate, un pouquiño de picante, Ajá. vale, salsiña picante, un pouquiño de orego e un pouquiño de concentrado de tomate para darlle así máis potencia. vale, e se tivéramos que escoller outro tipo de salsa, outra que non, por exemplo, non a quero de tomate, que xa tomei macarrós con tomate ao mediodía. Vamos facer unha maionesa neste caso, vamos facer unha maionesa con un pouquiño de limón, Ah, de xenxibre que teño aquí e un pouquiño de mostaza, sal e pimenta. vale, a salsa vai ao gusto, sabedes que no libro ven de castaña. Sí, nesta vez de castaña. Pero como Entón- fixemos castaña sin do lunes, Correcto. Entón, o que vamos Bueno. facer vai ser outra salsa distinta hoxe aquí. vamos poñer esta a cociñar, xa está aí, a tope. E canto tempo tarda en facerse máis ou menos a cebola? A cebola? Sí. Nada, a cebola tarda moi pouquiño, uns 10-15 minutiños xa Ah, temos, nada máis, xa está. Vale. Vai ser rápido. Vou controlando o lume, por se acaso se me Si, porque ule se me, como... se me ferve moito. Non sei, ule como si queimara un pouco. Tú sí que estás queimado. Non, non te estou dicindo de broma. No, O sea, non está estou- queimado, de eso nada. Pero- Mira, está perfecta. Mira. Mira que bonita está. Espectacular, que bonita a flor, eh? Preciosa. Galicia. Vamos a deixar un chisquiño flor. máis, para que se nos faga guai. Aí, Ves, a min así sí que me enamoras. unha flor de horta. Non me traes rosas. Non me traes clavéis. Tráeme, aí está. Tráeme unha flor. Unha Claro. flor de cebola. Como as que ten Begoña en Mira, Ríos. está me dicindo a directora, Guau. papelar o jengibre. Papelar o jengibre o mellor que ten é facelo cunha culler. A min tráeme alguén como Begoña. Que pela coa culler o xenxibre. Por qué? Porque se pela mellor, sacarlle menos cachos. Ese é un truco. Sí, pero é normal. Ese o... Se o di Begoña non é coña. Sí, é verdad. Se o di... Para. Se o di Begoña... O jengibre pélase ca culler. Ca culler vamos lle dando así toquiños e vai salindo perfecto. Como? Non tes problema para separarche... Dillo aí. O jengibre pélase ca culler. Non se volven usar os coitelos aquí. Nunca máis. Vou na deixar tranquila. Marcho con Xulio Mato, veña. Vamos con Xulio. Boas, cañetas. Ti sabías o do xenxibre? Que se pelaba co No, culler. pero con Begoña aprendo E moito levas todo- 30 todos os anos na días. cociña. Sí, pero xenxibre non leva 30 anos entre nós. Leva máis. Leva máis. No, leva máis, pero na cociña que ocupamos nós, non. Bueno. Bueno, pues mira, chegas Mira. xusto a tempo Atención ao que vai sair de aí. para sacar este cachopo, mira. Que é o que ten, que é unha frase que aparece tamén no noso libro, un fermoso... Fermosa cor dourada. Está precioso. Está o cachopo. precioso. Está bonito. E se vos feito, fijades na cociñado. página 139 do libro, na página 139 do libro, en segundo plano, así difuminadas, hai unhas patacas maravillosas, que son estas, vale? Unha pataca que xa temos cocida e vamos a liñar, mira. Vale, fixéchela algunha que outra vez. Botaslle un pouco de manteiga, non? Un poquinho de manteiga, Correcto. sal e pimenta, Oh. un poquinho de tomiño. Podemos botar o que máis nos gusta a nós, vale? En este caso, tomiño, un pouco de romeo. E agora, mira, vamos a botar Ahora vai botar diferentes unha puntita de allo en pó, especies. Vale. porque isto é simplemente quentar, non se nos vai a chegar a queimar. Unha pouquiña cebola en pó tamén, que a mí me gusta moito botar para estas cousas. Moi ben. E un pouquiño pemento doce moído. Hola. Entón xa temos aquí unhas patacas que, pese a que o plato sea diario, as patacas son Guau. de festa. Bueno, Mira que sinxelo, que simplemente estaban cocidas, o plato de diario... É un plato Porque, de diario. sí, porque é fácil de facer. Claro, é moi sinxelo. E tes os ingredientes e tal. Pero comer un cachopo de diario... É económico tamén. Sí, pero comer un cachopo de diario tens que ter estómago. Bueno, traballar con Matías media jornada. Bueno. Entón necesito todo o día por comer. Bueno, todo pues ahora día. simplemente que nos reduza un poquinho a mantequilla que nos dore, e xa estaría listo. Ahora vamos a ver como quedou o noso cachopo. Moi ben.
teño unha pregunta de concurso hoxe, Xulio. Sí, Buah. a ver. Que, pero... Cantos levamos? 600 que? 610, por aí. 13. 13, por aí, 13. Pois é a mellor de todas as preguntas que fixemos neste programa. Sí? Sí. Buah, que medo me das. Sí, sí. Ai. Vou na facer, veña, vamos A ver. alá. Señoras, señores, xente que está na casa, a pregunta dos 50 euros de hoxe é en que parte do libro aparece Fran Cañotas? En que parte? Ah, Na contraportada. nada atrás, na contraportada. Pero no centro, É no centro, Que Pero foto, isto, é unha foto chulísima esa, na contraportada. Chamade, vale? 664-483419, 50 euros en xogo, aí está. Na contraportada, Fran Cañotas, do libro do Voltas co Prato, vale? Chamade e levaré esos 50 euriños. Eu marcho con Mercedes, vou falar con ela a ver se me conta algo. Veña, imos co público do Voltas co Prato. Imos para lá. Vamos sentar. Ai. Ai, Mercedes de Carballo. Ai, déxeme botar os cadrís. Ai. Así ben, Ajá. Como estás? Ben. Ben. Sí, aquí, maravilloso. Temos, Maravilloso. mira, están vendo na casa as dúas receitas, as dúas pasadas pola tixola, polo aceite, e as dúas moi distintas. Sí, Moi distintas, sí. Porque o cachopo Moi para o mediodía está ben, para cenar. Bueno, cortando Pero- en trozos sí, mira pequenos. como abre, mira como abre, mira como Cortando abre. en trozos Oh. pequenos vale para todo, Oh, mira o Tanto cachopo. pa Ai, cena mira o tamén. cachopo como está. Ni más. E a cebola de Begoña, que aínda que aí vedes un pouco de papel de cociña, estaba aí a cebola de Begoña. A cebola de Begoña está moi ben para calquera hora do día. Porque a podes comer ao mediodía, a hora da merenda, a cea, a recea, cando chegas de festa. En calquera momento. Bueno, contame se tes algunha idea da que podes preferir, que te vai gustar máis. Non sei, teño que probalas porque as dúas están impresionantes. Sí? Sí. Ai, de verdad, Isto é maravilloso, de verdad. Bueno, Tedes uns cociñeiros. buah, son maravillosos todos, Sí, E todos son artistas. sí, son artistas, son A verdade é que artistas. sí, a verdade é que sí. Nada. En 2 minutos chámote, vale? Muy bien. Mira, espera, no, vente conmigo. Vente conmigo. Vamos a dar un aplauso. Veña, que ven de Carvalho está con nós con a Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Ponte aquí con Xulio, porque creo que Xulio... Creo que Xulio, claro, está Só apartado. me Mira, falta mira, botar mira. un poquinho de adorno aquí. Hola. Mira, qué maravilla. Mira, que che parece, Mercedes? Oh, Eran as pataquiñas Fantástico. cocidas e miren que se convirten Mira como quedaron as sin nada, patacas con un pouco de cariño, que non, Sí. non lle fixo nada. E mira que patacas Mira fixo. que patacas boas, especiadiñas e super sabedeiras. sí. Entón, con isto sí que conseguimos cañotas que nos chegue o cachopo por 2. Pero Xulio, inda así é un cachopo enorme. É un bo cachopo, sí, é un bo cachopo. É un señor cachopo. Bueno, hai nos moi grandes, hai cachopos dun metro por Xa aí. sei, hai- xa sei, hai pero quer decir que ese auténticas cachopo locuras. comemos os dous e... La bota de toda a manteiga, Claro, un poquinho de ei. manteiga. Isto é unha festa, é un... Sí, Isto sí, é é unha festa, festa. sí, É señor. unha festa de diario. Qué bien. Mira que bonito. De Mercedes, que verdad. che parece? Una Tienes maravilla. que probarlo, a ver si Una te maravilla, gusta. Bueno, pusimos verde de Begoña, mentre Xulio leva para ali o seu prato, vamos verde de Begoña. Mercedes, vente. Arrímate aí. Oh, esto Boas, tamén. Mercedes. Ponte Hola. por onde queiras, ou por un Por lado ou aquí? por outro. Por aquí Onde xa. queiras, onde queiras. Di Mercedes, uf. Aí temos, mira, Qué aquí, esta é maravilla. unha salsiña un poquinho picante. Entón vamos a botar aquí, para quen lle gusto picante. Que lle poñen? Eso é unha mayonesa, Isto pode ser non? picante ou non? Se che gusta A picante, mí ben. gustame un pouco, sí. Si non, Sí, pues nada, sí, ahora vamos a gústame, espolvorear así gústame. un pouquiño así de... Wow. É unha nevarada de ceboliño, non? Non, unha nevarada de ceboliño, sí. Que lle gusta moito aquí a Xulio. E pois aquí esta, como non é picante, vou a botar así tamén un poquinho por encima. Aí, mira que ben queda. Ten super boa pinta. É que Pois, xa foi bonita a señoras primeira e vez. señores, Igual que o cachopo. despois de ver isto, temos que darlle un fortísimo Esto é unha- aplauso aos cociñeros do Voltas co Prato, que son os artistas. Merecen ese aplauso, porque son realmente bons. E voulle pedir a Mercedes que veña conmigo para a zona de probar, vale? Veña, vamos para lá. Ai, que nervios, que tensión. Porque é a primeira vez que repiten receita, bueno, a primeira vez que fode receita do Sí, libro. sí, É a sí. primeira vez, entonces hai un pouco de nervios, está un pouco alterados os dous. E recordamos que repartimos cartos, Porque en que parte do libro Ai, ten un aparece palillo, sí. Fran Cañotas, Begoña? Na contraportada. Estás segura? Estou segurísima. Pero víchelo. Vino porque xa teño sí? o libro na casa. Ah, sí? Xa o repasei todo, por si acaso, Ah, sí. moi ben. E vin, te estás salas moi ben. Sabe ben? Sí. Parece máis novo. Pejando meles, como sempre. Bueno, imos a redondela. Paz, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Cañota. Como estás? Bueno, aquí sentadiña mirando ben. Bueno, moi ben, moi ben. Xa estás encargado o libro, ainda non? No. Me cá.
Paz, pois hai que encargalo. Hai que Porque encargalo. foi hoxe, foi hoxe. Vale. Pois Que pena. tens que ir. Veña, vamos alá. Por 50 euriños, en que parte do libro aparezco eu? Na contraportada. Moi ben, aí está. 50 euros que van para Paz. Moi ben. Para Gracias. Redondela. Oiches, Sí. ti se tiveses Sí. que escoller cal das dúas receitas que temos aquí farías ou probarías primeiro? Ai, pois eu creo que a da cebola non, eu creo que a de Julio, Gracias, Paz. Estuvo ben gracias, porque Paz. dixo, eu creo que a da cebola non. Claro. Eu creo que a de Xulio. Pero Non che claro, gusta a cebola, A só? cebola queda moi suaviña, Bueno, Non, a cebola... Que eu agradezo che que elijas a miña. Sí. Pero dixo, a cebola... Como que... Bueno, Paz, pois un biquiño moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Gracias a vos, Veña, aí está, Adiós. 50 euriños que marchan para Redondela e agora chegou o momento de verdade para Mercedes de Carballo, que está con nós aquí, con dúas receitas maravillosas. Está mamao? Xa sei que non quería. Xa sei que non querías, pero... Estaba esperando, non, joder. Por favor, Por favor. Vamos alá. Mercedes de Carballo. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Xulio. Don Xulio Mato con ese cachopo. Cachopo infalible. Página Está todo moi rico, 139. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. rico, Queden moi coa rico. actualidade de Cora Galega. Vémonos mañán con máis recetas. Pero recordade que no noso libro está todo, As mellores 66. Begoña. Que pasou? Que